cómo funciona un aparato respiratorio. Este é o noso traballo do aparato respiratorio. Agora vamos a enseñaros como funciona o noso aparato respiratorio. Os globos son como os pulmóns e as palliñas son como as venas pulmonares. O primeiro que temos que facer é soprar polas palliñas. Agora vamos a explicarvos como funciona. Sofía sopla por as palliñas, que serían como as venas pulmonares, e o aire vai ata os pulmóns. E despois, o aire que está nos pulmóns volve por as palliñas e reparte ese o aire por todo o corpo, e así continuamente. Este é o noso traballo do aparato respiratorio feito polos desiguais.